Moi boa tarde. Graciñas ás señoras deputadas e deputados por a súa presencia na comisión de hoxe. Sin máis, pois entendo, señor secretario, que hai quórum e asistencia de todos os membros da comisión. Por lo tanto, creo que estamos, creo que así, vamos a proceder a iniciar a Comisión de Cultura da data de hoxe, o día 21, o día que comeza a primavera. Pois moi ben, ademais, con un bo día. Entón, sin máis, pois comenzamos o orden do día. O punto número 1 é a acta correspondente ao día 14 de febreiro de 2019, que todos vostedes lles foi teñen coñecemento dela. Se non hai ningún erro que advertiran os membros da comisión, os señores deputados e deputadas, pois sometémola a votación. Entendo que se non hai ninguna... Sí, perdón. Eu vou máis ter, dado que non era membro da mesma, pois o lógico é que máis teña. Pois moitas gracias por a postura do señor deputado Francisco Fraga. O punto 2, a moción do Grupo Popular da reivindicación institucional do Día da Galicia Mártir. Todos vostedes teñen coñecemento, entendo, da moción. Non sei se procede, señor secretario, se vostedes queren que sexa leída ou tal, pois non teríamos inconveniente. Entendo que todos teñen coñecemento. Pola miña parte, como así o manifestei aos medios de comunicación, a proposta de homenaxe que agora fai o Grupo Popular para trasladar ao Parlamento de Galicia non se debe cinguir ao momento das mortes, senón que debemos entendelo tamén como un recoñecemento á lealdade e fidelidade co compromiso político polo país exemplificado en caso en Bóveda. A Deputación de Ourense, no ano 2001, nomeou Alexandre Bóveda fillo predilecto da provincia de Ourense, destacando o seu compromiso coas ideas de progreso e de modernización de Galiza, un pouco con identidade propia, e cultura, un pobo con identidade propia e cultura, cunha cultura e linguas de Celta. Unha homenaxe que se repetiría o 17 de agosto de 2015 con motivo do 79 cabo de ano. Ademais, esta moción tamén ten por obxectivo que o Parlamento galego dé cumprimento á proposición non de lei aprobada por unanimidade a finais do 2006, na que se demandaba o recoñecemento a Bóveda e a todos os mártires galegos. A iniciativa complementase ademais co compromiso de promover desde o ámbito institucional a celebración de actos protocolarios da cita rehabilitación pública e política. Sin máis, teñen cualquera dos membros da comisión que queira intervir, poderán facer, como non pode ser de outro xeito. Se non hai intervencións, pois sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois, moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte, que é mocións de urxencia, que entendo que non hai ninguna. A continuación, pois, pasamos ao punto 4, rogos e preguntas. Teñen a palabra os señores deputados, pois se queren facer algún rogo ou alguna pregunta. Pois, se ningún quere facer ningún rogo, ninguna pregunta, agradecerlles a súa presencia. Finaliza así a comisión. Moitas gracias e boas tardes.